compañeiros e compañeiras. É un orgullo poder falar hoxe aquí neste acto do proceso adiante, no cal continuamos a fortalar este proxecto nacionalista construído entre todas, no que a mocidade xogamos un papel fundamental. Non é casual que o primeiro dos encontros programados para facer en todo o país fose cos mozas e mozos de Pontevedra. Nel puidose ver a verdadeira implicación da mocidade. Falamos da necesidade de rachar cos tópicos como dunha Galiza sumisa. E debatimos como nos vemos nós, como mozos e mozas galegos, estudantes e loitadoras, que exiximos un futuro na nosa terra. Non somos mozas resignadas nin acomodadas, somos quen erguemos a nosa voz polo noso país. Todas nós loitamos cada día por mudar este sistema e demostrámoslo na última folga estudantil que hai un par de semanas encheu as rúas de toda Galiza. Todo o traballo realizado dende erguer a nova organización estudantil nacionalista tivo a súa recompensa. Teño 18 anos. Estou na procura dun futuro digno, pero quero un futuro na miña nación. Non quero ter que emigrar como fixeron os meus avós. Por iso me cheguei ao nacionalismo, a Galiza nova, como referente para aprender e combater, e ao BNG porque é a forza que me defende. Só con políticas feitas dende aquí podemos rachar coa dependencia e acadar un futuro digno na nosa terra. O sistema non lle gusta que digamos o que pensamos, reprime e silencia todo o que saia dun guión establecido por ele. Por exemplo, queren unha imaxe da nosa Rosalía como chorona e baleira de discurso político. E cando reivindicamos a nosa poeta nacional e a súa faceta loitadora, silencianos e reprímennos. O goberno español acaba de multar a 2 compañeros de Galiza Nova de Pontevedra por realizar un mural co lema "Pobre Galiza non debe sentirte nunca española". A eses que nos reprimen, nós decímolles que non nos van calar. Galiza Nova e o BNG seguiremos a construir un futuro de liberdade. O Bloque Nacionalista Galego é para min un referente político. E estou segura de que con moito traballo e cunha dirección clara será tamén para a maioría dos mozos e mozas deste país. Fronte á actual situación non quedaremos paradas. Sigamos o exemplo dos nosos compatriotas, os mártires de Carral, que se sublevaron hai 150 anos contra o poder. Sexamos como os nosos irmáns os portugueses, que na Revolución do 25 de Abril loitaron pola liberdade do pobo. Poñamos